Bo día a todas e a todos, benvidos a Padrón. Neste caso, escollemos esta ubicación para facer esta reunión e facer esta declaración dos pasos que imos dando para avanzar na consecución da liberalización do tramo da autoestrada P9 Padrón Santiago. E o facemos nestos termos, non sei se queres que o anuncie eu, se queredes anuncialo vos, como vexades. Vale, pois o noso razoamento nesta ocasión, temos que dicilo, ten que ver coa discriminación que percibimos neste entorno en comparación con outras áreas como a Coruña e Ferrol ou en contraste tamén coa zona de Vigo. Temos aquí datos, a circunvalación de Santiago, núcleo fundamental en materia educativa, sanitaria, laboral e administrativa, só conta con 7,7 km gratuitos, o que representa o 15,13% do total, e en contraste Vigo dispón de máis de 16,7 km gratuitos e 9,1 con peaxe en sombra, e na zona de A Coruña e Ferrol contan tamén con tramos significativos que tamén están liberados. Entón, é evidente que hai unha diferencia importante na nosa área e que, en fin, esta liberalización podría ser moi beneficiosa para a cidadanía dos nosos concellos. Eu, por falar da zona de Padrón, tería unha repercusión importantísima a hora de aliviar tráfico da Nacional 550, que ten certa sinistralidade e que ten un volume de tráfico importantísimo e, por tanto, creo que eso sería importante para nós. E o resto de concellos, agora os seus alcaldes farán as declaracións que consideren, pero, ademais disto, tamén solicitamos unha reunión co Ministro de Xustiza, co Ministro de Infraestructuras, para que coñeza de primeira man precisamente cales son as problemáticas dos nosos municipios. Eu creo que é importante que escoite a que nos enfrentamos e cales son os beneficios que podrían ter as nosas poboacións, porque isto non é un capricho, é unha cuestión de xustiza, algo que debería estar feito, a liberalización da P9 no seu conxunto debería estar xa feito, pero, alo menos, nos temos que mirar pola cidadanía que nos é máis próxima. E, sen máis, xa lle vou cedendo a palabra aos distintos alcaldes que me acompañan. Sí, alcalde de Ames. Bueno, bons días a todos e a todas. Gracias por estar aquí. Como o Ganxo xa acaba de explicar, eu, decir que nos parece que todos estamos de acordo que o importante a gratuidade da P9. Non é que estemos de acordo nós, é que eu creo que é un clamor xeral que hai en Galicia xa. Hoxe en día, e sobre todo cando se abreu a posibilidade de que isto se pudese adiantar debido á Unión Europea e á presentación de alegacións que se lle pediu ao Goberno do Estado, eu creo que ese clamor aínda se acelerou e todos tiñamos a esperanza de que por fin conseguísemos que a P9 sexa gratuita. Nós seguimos traballando porque se a P9 gratuita e nós dentro dos nosos ámbitos de actuación facemos todo o que podemos, chamando, insistindolle no Ministerio, insistindo, nós dentro do PSDG e do Partido Socialista, pedindo que por unha vez tamén se miren os intereses de Galicia. Hai outras autopistas no Estado español que se foron liberalizando e nos parece que temos que seguir pagando ese erro, por definilo dunha forma suave, que se cometeu no goberno do Partido Popular cando estaba Aznar de presidente e que seguimos pagando hoxe en día, nunca mellor dito, de pagar todos os galegos e todas as galegas. Está claro que temos tamén que agradecerlle ao goberno actual que as bonificacións que puxo no seu momento, e é certo que é un aforro importante para moitos usuarios, pero toca xa, porque xa tocaba fai uns anos, e toca xa que a P9 sea gratuita e todos os galegos e todas as galegas podamos disfrutar dela dunha vez por todas. Porque, ademais, é a vía de comunicación máis importante que ten o noso país. É a vía de comunicación e que incide dunha maneira moi importante na economía de moitos concellos de Galicia. E o exemplo está no Barbanza, que despois se les explicarán. O no Barbanza non pasa a P9 polo Barbanza, pero
a súa economía en moitos dos casos se vería moi beneficiada se esta autoestrada fose xa gratuita. Non todos os concellos que estamos aquí temos o mismo beneficio porque sea gratuito ou non, quero dicir, eles, por exemplo, lle afecta ao Barbanza, lle afecta máis económicamente, por exemplo, Ames, pois, tamén nos afecta económicamente, pero menos, pero si conseguimos, pois, por exemplo, sacarlo centro de Milladoiro, agora, ademais, que estamos facendo unha humanización, pois, quitar o 90% dos vehículos seguramente que pasan agora mesmo por ali, non? Entonces, por eso é polo que estamos traballando. Eu que quero dicir, xa para rematar a miña parte, que é de xustiza que se liberalice a AP9, pero tamén nós non queremos ser estes que estamos aquí, senón que queremos é que sexamos máis. E tamén o que facemos en a invitación a outros alcaldes e alcaldesas ou outros concellos que están na mesma situación que a nós, que son moitísimos, son todos, pois que se sumen. Estamos dispostos a ampliar esta plataforma e a seguir traballando xuntos para, bueno, pois para facer presión no goberno do Estado e que ao final nos acaben escoitando as nosas reclamacións e o que estamos pedindo, que é algo moi sinxelo, que tampouco vemos a necesidade de ter que retrasalo 2, 3, 4 anos cando podemos facelo agora mesmo. Barbanza, quen fala do Barbanza? Do Barbanza. Julián. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Realmente, como acaba de destacar o alcalde de Ames, o que nos convoca son circunstancias de partida diferentes, evidentemente, pero dúas cuestións moi importantes ou dúas cuestións que compartimos, non? Por un lado, efectivamente, demandar a gratuidade da AP9, afeando, ademais, se me permite, non? Que teñamos que seguir cada vez que, bueno, pasados os meses, xa é a terceira comparecencia que facemos neste sentido, non? Ou a terceira vez que nos pronunciamos conxuntamente, e poucos avances vimos nesa materia, por tanto, ese é o primeiro que temos que poñer encima da mesa, esa reclamación da gratuidade da AP9, e, ademais, outras cousas que tamén señalábamos con anterioridade, que é dicir que sempre se di, e é certo, que os concellos somos a administración máis próxima aos veciños, por tanto, somos tamén os que escoitamos antes que ninguén os problemas dos nosos veciños e das nosas veciñas, pero normalmente somos os últimos a que se nos pregunta cando se abordan procesos desta naturaleza, non? Entón, o que queremos é chegar a esa gratuidade, pero queremos tamén participar nese proceso, vímoslo demandando dende o principio, bueno, dende que nos juntamos por primeira vez, e agora con esta proposta de xuntanza, con esta solicitude de audiencia que lle facemos ao ministro, pois queremos seguir traballando nese sentido, aportar o que poidamos aportar e tratar de empurrar para sacar adiante isto que tan xusto vemos, non? E ademais, efectivamente, cada un de nós ten nos seus territorios algunha particularidade, non? No caso do Barbanza, como sinalaba Blas, non pasa a AP9 por ali, pero causanos a situación actual un perxuízo importante, non? Nos contamos, afortunadamente, cunha autoestrada, coa G11, que vertebra o noso territorio, que permite unir os nosos concellos dunha maneira segura e áxil, que permite, ademais, unir os polígonos industriales dos distintos concellos tamén desta maneira áxil, pero atópanse moitos veciños no día a día, cando van para estudar, a traballar, cando van ao médico. No caso de Rianxo, atópanse cunha fronteira cando chegan a Padrón e aí teñen que decidir se ou ben pagan a peaxe correspondente ou teñen que empregar outro tipo de vías convencionais, non? A nacional fundamentalmente, co que eso supón tanto dende o punto de vista de tempo como tamén hai que dicir dende o punto de vista da seguridade, non? Por tanto, un prexuízo para os nosos veciños e un prexuízo tamén para moitas empresas que a diario, insisto, pues, usan a G11 de un polígono industrial ao outro, dos polígonos ás distintas vilas, pero que cando queren utilizar
outro tipo de vías de alta capacidade, como a AP9, pois tamén teñen que sufrir esta peaxe, por tanto, ao longo do ano acaban sendo menos competitivas que outras empresas que teñen a disponibilidade de vías de alta capacidade gratuitas ou incluso outros territorios da AP9 que teñen estas circunstancias. Por tanto, o que estamos demandando, efectivamente, non parece, por suposto, algo fora da realidade, un clamor no conxunto do país. Xa é hora de que se teña en conta, é de xustiza, como sinalaban os alcaldes, está xerando cada día que pasa un prexuízo importante para todos os nosos veciños e veciñas. Por tanto, esperemos que estas demandas que imos expoñendo se teñan en conta, que se empecen a dar pasos nun sentido contrario que a todo agora, e ademais ese chamado a participar, a querer participar no proceso e a involucrar a cantos máis alcaldes e alcaldesas posibles para tamén que demostremos esta unidade que existe xa, pero que a demostremos en torno a este tema tan relevante para os nosos veciños e veciñas. Non sei se... Se non abrimos, se hai algunha cuestión, algunha dúbida, algunha aclaración. Os alcaldes que non son do PSOE do bloque, digamos, do PP, curiosamente tamén están demandando ao goberno central na actividade. Non hai presencia. Pensades que teñen cabida na nosa plataforma? Totalmente, claro. É que isto, decíamos, a liberalización da AP9 non é cuestión de cores políticas. É cuestión de axudar e beneficiar aos veciños e ás veciñas, á cidadanía de Galicia en xeral, co cal ten cabida toda aquel alcalde ou alcaldesa, calquera concello que queira sumarse, ten cabida. O problema, ao final, é que non estemos máis representados aquí, non sexamos máis, co cal esperamos non ter que volver a xuntarnos, isto é o primeiro, pero si temos que volver a xuntarnos, que sexamos máis concellos os que estemos aquí representados. Ao final, creo que esta discusión acaba sendo a mesma, non hai ninguna diferencia. Liberalizar a AP9 é que sexa gratuita, punto. E aí coincidimos todos. ¿Alguna otra cuestión? Muy bien, pues gracias. Muchas gracias. Gracias por venir.